Nova xornada na terceira Real Federación con complicados duelos para os equipos do Barbanza. O Noia desplazarase a Vigo para medirse ao Gran Peña e o Boiro recibirá o Polvorín. Na preferente Futgal, o Cidade de Ribeira xogará ante o Club Lemos. Nova proba de lume para o Club de Fútbol Noia na súa carreira por ingresar nos play-off de ascenso. Esta fin de semana xogará a domicilio no feudo do Gran Peña. O Municipal de Barreiro acollerá un duelo máis igualado do que di a clasificación. Malia os vigueses suman só 3 puntos dos últimos 15, distan só 7 dos de Iván Carril. Os de Noia chegan ao encontro acumulando unha boa xeira de resultados, con 8 puntos dos últimos 15, elevando 3 partidos consecutivos sen coñecer a derrota. Unha vitoria en Vigo pode supoñer a entrada nos postos de fase de ascenso ou, canto menos, igualar o Arosa, equipo que marca o corte de ingreso. Na parte baixa da táboa, o Club Deportivo Boiro xogará ante un duro rival, o Polvorín. Farao ante os seus en Barraña, cunha afección desexosa de facer desaparecer dunha vez por todas as fantasmas do descenso. Os de José Tizón non están puntuando como deberían e unha vitoria ante os lucenses podería poñer terra de por medio coa relegación. Tanto Barbadas como Arteixo, equipos que xunto ao Betanzos ocupan os postos de descenso, se medirán a conxuntos da zona alta. Un aliciente máis para un Boiro que sairá dende o minuto 1 a gañar o encontro. Na preferente Futgal, o Cidade de Ribeira disporá dunha gran oportunidade para manterse nos postos de fase de ascenso con 3 novos puntos. Chegan como cuartos clasificados con 42 puntos, 4 por enriba do CD Lalín, o primeiro equipo fora dos play-off. O rival desta semana será o Club Lemos, 13º clasificados con 27 puntos. Un conxunto que chega o domingo logo de encaixar unha dura derrota por 9-0 ante o Montañeros a semana pasada e que buscará vinganza ante o Cidade de Ribeira. Os de Manuel Ángel Pena dependen de si mesmos para manterse na zona nobre da táboa e coa posibilidade de seguir escalando posicións.